Estamos no posto de competición de Ángel Alonso Álvarez, alumno do CIFP Valentín Paz Andrade, que está a competir na competición de soldadura, e acompáñanos o seu titor Vicente, que nos vai falar de en que consistiu a proba. Hola a todos e todas. A proba que está a realizar o noso alumno está soldando un depósito soldando con electrodo, no que ten que dar todo tipo de posicións de soldeo, empleando a técnica que ten practicado ao longo de todo o curso. Bueno, é unha proba bastante complexa, na que temos varios participantes. Xa pasou o ecuador da proba, xa ten prácticamente todo soldado e estamos xa á espera de que remate en breve. E nos encontramos con unha competición moi interesante na que todos están moi igualados, en moi alto nivel que temos este ano. Esperamos ter un bo resultado, pero se non gañamos é porque os outros o fixeron mellor. Gracias, Vicente. De nada.